Privilexio estar de novo aquí presentando todos os recursos didácticos que os alumnos de Tecnoloxía Educativa da Universidade de Santiago de Compostela levan diseñando e elaborando desde fai semanas, non? Agradecer ao Concello de Carballo que nos traera de novo estas instalacións e a presenza do alcalde Daniel Pérez e membros da corporación, mostrando de novo unha vez máis o seu apoio á inclusión que en Aspavias levamos tantos anos sentindo. Agradecer á Universidade de Santiago, Suso, Carmen, pola súa importante aposta que estades a facer en este tipo de formación e por manter esta colaboración coa nosa entidade que estou seguro de que vai ir a máis. E, por suposto, agradeceros a todos vos por traernos solucións innovadoras, como nos traedes, para que todas as entidades do ámbito social que vamos poder facer uso delas nos solucionedes moitas das necesidades que temos, non? E xa sin máis, cedo a palabra aos demais membros da mesa e comezamos presentando todos os recursos educativos. Bos días a todas e todos. En primeiro lugar, quero agradecer ao alcalde de Carballo e aos membros da corporación por estar hoxe aquí acompañándonos e apoiando iniciativas como esta que teñen moita importancia para traballar na inclusión da nosa comunidade. E tamén quero agradecerlle á asociación, en concreto á directora tamén, Loli, o seu apoio, a súa confianza e por facer posible espazos como este que nos permiten traballar conxuntamente para o crecemento das persoas. Quero dar as gracias igualmente a todo o equipo de profesionais da Aspavet pola súa implicación diaria, pola súa dedicación e polo seu cariño co que acompañan cada proceso e, de maneira especial, a Brais, a Tato e a Susana pola súa colaboración, pola súa disponibilidade e polo apoio constante na preparación deste traballo. O meu agradecemento vai dirixido, como non, aos usuarios de Aspavet, que son os verdadeiros protagonistas deste traballo e as súas familias, polo acompañamento diario e polo compromiso e pola confianza. E quero facer, se me permitides, unha mención especial, moi especial, ao alumnado de Tecnoloxía Educativa do grado de Pedagogía da Universidade de Santiago que participou na elaboración destes materiais. Grazas polo voso esforzo, pola vosa implicación e pola sensibilidade co que desenvolvechedes este traballo. Detrás de cada material hai un montón de esforzo, moitas horas de dedicación, creatividade, aprendizaxe, frustración tamén, como non. Estes traballos non teñen só un valor educativo, teñen un valor humano e social porque foron feitos para mellorar a vida das persoas. Entón, isto merece todo o recoñecemento e o meu orgullo como a vosa profesora. Por suposto, grazas tamén ás asociacións e entidades que traballan no ámbito da diversidade funcional que nos acompañan ao longo deste proceso para reforzar a importancia de configurar redes de traballo, de compartir recursos e de seguir traballando xuntos para unha comunidade máis inclusiva e participativa. Moitas grazas a todos e a todas. Hola, bons días a todos e a todas. Vou ser moi breve, porque eu creo que explicouse perfectamente o sentido e o que significa que hoxe estedes vos todos e todas hoxe aquí. A inclusión eu creo que é un camiño longo, un camiño complexo, un camiño que precisa que todo o mundo sume, que todo o mundo aporte, dende as asociacións, pero tamén, lóxicamente, dende as administracións. A vosa aportación aquí xoga un papel fundamental, é verdade. O que estades dotando e dando ferramentas para poder facerlle máis fácil a vida ou mellorar a vida das persoas. Eu creo que iso é digno de loar e, sobre todo, de poñer en valor. Así que eu reitero os agradecementos, lóxicamente os agradecementos a Aspavet, pero tamén á Universidade por esta implicación nunha
nun traballo que é tan social, nunha cuestión que ten tanta repercusión, e sobre todo que ten efectos prácticos, porque aquí en Carballo temos un lema que intentamos que Carballo sea un bo lugar para vivir. E iso non é un lema retórico, o que intentamos é que sexa unha realidade para todos e para todas, independentemente das súas capacidades. E aí xoga un papel moi importante Aspaver, xoga un papel moi importante, neste caso, a Universidade de Santiago, con esta iniciativa, e xogades un papel moi importante vos. Así que xa vos deixo, que sei que hai quedan unhas horas de traballo intensas, así que moitísimas gracias, e nada, aproveitar o tempo e nada, que saquedes moito proveito de todo isto. Moitas gracias.